Saúdos dende a praia de Esteiro en Muros, onde iniciamos este novo capítulo de Soltando Estacha, o programa resumo da Liga Galega de Trañeiras Trofeo Xunta de Galicia. Fin de semana do 22 e 23 de xullo, no que se celebraron 4 bandeiras e comezamos o repaso coa cuarta xornada da Liga B. En Esteiro disputouse a 16ª bandeira Concello de Muros. Arrancaba coa saída de Salgado Perillo, Chapela UOFCO B e Ribeira. Regata a 4 longos. A filial de Chapela comezou o segundo longo con 2 segundos de vantaxe respecto a Ribeira, terceira posición que lle correspondía descolgada a Salgado Perillo. Chegaba ao ecuador da regata Chapela UOFCO B con 3 segundos de vantaxe respecto a Ribeira. Ribeira remando en pleno fin de semana das festas da Dorna. E terceira continuaba Salgado Perillo. Non variaron as posicións e na tónica habitual desta primeira quenda, victoria de Chapela UOFCO B, segundo posto para Ribeira e terceiros os remeiros da Brava. Quenda de honra en Esteiro, na que saían Amegrove, Muros Esteirana e Mugardos a Cabana Ferrol. No primeiro longo, as dúas primeiras embarcacións na xeral desta Liga B igualaban os seus rexistros, pero a local, a anfitrioa, Muros Esteirana, rachaba a regata no segundo longo, 9 segundos de vantaxe respecto a Mugardos a Cabana de Ferrol. Amegrove terceira, iso sí, mellorando os tempos de Chapela UOFCO B. Non habería variacións na segunda parte da regata, victoria contundente de Muros Esteirana por diante de Mugardos a Cabana de Ferrol. Terceiro posto para Amegrove. Aí temos os parciais e a clasificación definitiva desta 16ª bandeira Concello de Muros coa victoria do conxunto local. Sí, agora sí se pode decir que somos os favoritos, pero bueno, nós non damos nada, quero dicir, non pensamos que estamos a unha distancia tampouco como para relaxarnos. Intentaremos ir metendo aos compañeiros que remaron menos tamén, darlle oportunidades. Bueno, para nós o premio é estar no mar, remar, e bueno, unha vez que estás ganando, pois é moi bonito, pero non podemos esquecernos dos demais compañeiros que temos no equipo, non? Terceiro triunfo consecutivo para Muros Esteirana, este cun sabor especial por ter sido na súa casa en Esteiro. Clasificación xeral, despois de 4 regatas, con Muros Esteirana liderando con 2 puntos de vantaxe respecto a Mugardos a Cabana de Ferrol, terceira Amegrove, cuarta Chapela UOFCO, quinta Ribeira, sexta Salgado Perillo. Desde Esteiro remamos cara ao sur e na Ría de Arousa chegamos a Pobra do Caramiñal. Tarde de sábado, con 2 bandeiras nas augas da comarca do Barbanza. A primeira delas exerceu de sexta xornada da Liga Femenina. Preparábanse as remeiras para entrar en acción na terceira bandeira femenina Alicrusa. Como é habitual na Pobra, os espectadores ian presenciar regatas a 6 longos. Formato de 2 quendas lanzadas. As primeiras en tomar a saída eran Salgado Perillo, Puebla e Castropol. Na segunda saída comparecían Rianxo, Chapela UOFCO, Cesantes Cefical e Mugardos a Cabana de Ferrol. Chapela UOFCO que chegaba coa condición de invicta, lucindo a camisola amarela da Liga. Carrusel de viradas. E o paso pola segunda C aboga. Tiñamos a igualdade total entre Puebla, o conxunto local, e Salgado Perillo. Xunto a ela saíra Castropol, que ocupaba a terceira posición, o conxunto asturiano. Aí están arrancando o terceiro longo. E a continuación chegaban as 4 embarcacións da quenda de honra, mellorando todos os tempos das da primeira serie e con Rianxo dando a sorpresa 5 segundos por diante da líder invicta Chapela UOFCO. En terceira posición alcanzaba esta segunda virada Mugardos a Cabana de Ferrol, as segundas na xeral desta Liga Femenina, e cuarta marchaba Cesantes Cefical. A virada do conxunto redondelán. E así arrancaba o terceiro parcial en augas da Pobra do Caramiñal. Seguinte virada que imos presenciar é a cuarta, con Puebla, que xa abrira unha pequena diferenza respecto a Salgado Perillo, pero moi boa virada das remeiras da Brava, que prácticamente
volvían situarse a altura das locais. En tercera posición continuaba a Ría de Leo, a embarcación de Castropol. Na quenda de honra non había novidades e Chapela non era capaz de botarlle a luva a Rianxo. Mantíñase a diferenza de 5 segundos a prol da embarcación da Virxe da Guadalupe. Estaban as líderes contra as cordas por primeira vez esta temporada. Mugardos Cabana e Ferrol continuaba terceira sen poder achegarse nin a Rianxo nin a Chapela Uofco. E cuarto posto para Cesantes Cefical, que seguía mellorando os tempos marcados por Puebla e por Salgado Perillo, os dous equipos que dominaban a primeira serie. Vimos co desenlace desta terceira bandeira femenina Alicruza e o conxunto que remaba na casa, Puebla, que se imponía por diante de Salgado Perillo. Final emocionante, coas de Oleiros apertando final, pero Puebla resistindo para cruzar primeiras as bollas de meta. Terceiro posto para Castropol e toda a atención posta no desenlace, no que Chapela Uofco remontou ata 6 segundos de desvantaxe para sumar a vitoria. Non puido aguantar na primeira posición Rianxo, terceira entraba Mugardos Cabana e Ferrol. Aí temos os parciais con esa remonta final de Chapela Uofco, que comezou o último longo 6 segundos por debaixo, pero acabou 8 por diante de Rianxo. Bueno, pois xunto coa regata de presentación das Pontes, case a bandeira que levamos con máis ilusión, non? Rianxo xe fixo un regatón e, bueno, moi pelexada e a que mellor sabe. 6 de 6 para Chapela Uofco, as líderes ondeando a bandeira Alicruza. Naseral, 8 puntos de diferenza respecto a Mugardos Cabana e Ferrol. Terceira posición para Rianxo, cuarta Cesantes Cefical, quinta Salgado Perillo, sexta Puebla, séptima Castropol. Seguimos na Pobra do Caramiñal, tempo agora para a novena xornada da Liga A, a 18ª bandeira Concello da Pobra. Con esta cita alcanzábase e superábase o Ecuador do calendario na primeira división masculina do Trofeo Xunta de Galicia. Os 12 equipos desta competición volvían ter unha fin de semana con 2 bandeiras, porque o día seguinte tocáballes remar en Bueu. Volvémonos botar a auga para asistir á saída de 2 quendas lanzadas. A primeira formábana Mecos, Puebla, Cesante Rodavigo e San Bertolameu Fandicosta B. A continuación lanzábanse Narón, Cabo da Cruz B, Castropol e Rianxo. Las sorpresas desta xornada e a ser Mecos, os do Grove atacaban a segunda virada por diante de Puebla e de San Bertolameu Fandicosta B, que o facían a par, e a cuarta posición ocupaba Cesante Rodavigo. Sensacional a manobra da Mequiña nesta ceaboga para consolidarse en cabeza. O tempo 2 do Grove rebaixaba o Castropol despois dun portentoso segundo longo, e a filial de Cabo. Xa estaban en cabeza os asturianos, o equipo mellor clasificado na Seral. Narón viraba un segundo por diante de Rianxo. Actividade frenética no campo de regatas da Pobra do Caramiñal, onde a filial de Meira estaba protagonizando a súa mellor actuación da temporada. Cuarta virada, Mecos continuaba a fronte da primeira serie, seguida por San Bertolameu Fandicosta B, que ata esta xornada sempre ocupara a derradeira posición, e Cesante Rodavigo adiantara a Puebla aos locais. Duelo directo entre a penúltima e antepenúltima na Seral da Liga A. Castropol seguía indo a máis e batía por 18 segundos o rexistro de Mecos, mentres ampliaba a súa diferenza respecto á filial de Cabo da Cruz. A virada dos boirenses, patroneados por Pablo do Carmo, ceaboga para Narón, que se despegara de Rianxo, onde estaban saindo as cousas a Virxe da Guadalupe, con peor tempo que Meira B. Champa final de Mecos, gañadora da primeira serie. Segunda, a filial de San Bertolameu. Terceira entraba Cesantes e cuarta Puebla. A máis rápida destas 2 quendas lanzadas foi Castropol. Os asturianos impoñíanse con solvencia na súa serie despois de marcar o peor tempo na primeira virada. Segunda Cabo B, terceira Narón e pechaba Rianxo
que só mellorou o rexistro de Puebla. Faltaban por remar as 4 primeiras clasificadas na xeral da Liga A. Saída da quenda de honra con Chapela Uofco, Bueu Ximei, Ares e Tirán Pereira. Chegaba como líder da Liga A Ares. E na segunda C aboga os da Santa Olalla de Lubre viraban por diante de Bueu Ximei. Terceira posición para Chapela Uofco, cuartos os seus veciños de Ría, Tirán Pereira. Ares e Bueu Ximei, as dúas primeiras da xeral, estaban protagonizando un man a man e a líder meteu unha marcha máis no cuarto longo. 7 segundos de vantaxe respecto a Maruxía. A loita pola terceira posición. Chapela Uofco resistía ante Tirán Pereira. O tempo dos moañeses era mellor que o de Castropol. Imparable, Ares, camiño do seu quinto triunfo. Erguían os brazos os remeiros da embarcación que lidera a Liga A. Segunda, Bueu Ximei. Terceira, Chapela Uofco. E cuarta, Tirán Pereira. Pero ao finalizar a regata, Chapela achegouse ao porto sen autorización arbitral e iso provocou a súa descualificación. Polo tanto, victoria de Ares por diante de Bueu. Terceira, Tirán. Cuarta, Castropol. E última posición para Chapela. Pero, bueno, xa se nos deu así algunha coutra regata, pero eso non quere dicir nada, porque hoxe a lo mellor sacas 5 ou 6 segundos e mañá te os sacan eles. Entonces é complicado despois a preparación de cada equipo, ou o día que teñas, tes un día un pouco, xa non digo malo, regular, e o acabas pagando. Ares tomou con cautela o seu patrón Hugo Rascado, recolle a camisola de líder e a 18ª bandeira con sello da Pobra. Na xeral, a Santa Olalla de Lubre colocábase con 5 puntos de vantaxe sobre Bueu. Terceira, Tirán Pereira. E empate entre Chapela e Castropol na cuarta praza. Pasamos ao acontecido o día seguinte, o domingo, en Bueu, na península do Morrazo, na ría de Pontevedra. A Liga ofreceu a súa 10ª xornada, a bandeira traiñeiras con sello de Bueu. 28ª edición deste evento e a configuración das quendas viña dada polos resultados da véspera na Pobra. Primeira serie con Chapela Uofco, Rianxo, Puebla e Cesante Rodavigo. A sanción do día anterior provocou que Chapela remara nunha quenda que non lle corresponde por nivel e Area Longa dominou no que prácticamente foi unha contrarreloxo. Segunda posición para Rianxo, habitual na quenda intermedia. Terceira Cesantes e cuarta Puebla. Rianxo, patroneada por Ana María Ponte, non podía seguir o ritmo de Chapela Uofco. Terceira e última virada para os da Area Longa. Este plano aéreo dende o dron pode comprobarse a ampla vantaxe da embarcación Berete, moi superior o equipo que adestra Juan Zunzunegui, as súas 3 compañeiras de quenda. Metros finais para Chapela. Entraban exhaustos os redondeláns, gañadores da serie por diante de Rianxo. En marcha a segunda quenda con Cabo da Cruz B, Mecos, San Bertolameu Fandi Costa B e Narón. Boa saída da Mequiña e da filial de Cabo. Pulso que se ia decantar no segundo longo a prol dos do Grove. Miraban 5 segundos por diante. E a altura dos boirenses colocábase Narón. Cuarta posición a filial de Meira, despois de ter sorprendido na véspera. O esforzo da filial de Cabo da Cruz non lle permitía achegarse a Mecos, que ampliaba a súa renda ao remate do terceiro longo. Moi boa fin de semana da Mequiña, que ia directa a apuntarse a segunda quenda, pero sen poder rebaixar os tempos nin de Chapela, Uofco, nin de Rianxo. Cabo da Cruz volver a tomar a dianteira sobre Narón. Metros finais para os 14 tripulantes do conxunto do Grove. Imponíase Mecos na quenda intermedia con 10 segundos de vantaxe sobre Cabo B.
Quenda de honra coa local Bueu Simei polo carreiro 1, a líder Ares polo 2, Tirán Pereira polo 3 e Castropol polo 4. Ares bateu por un segundo a Bueu e a Castropol no primeiro longo e na segunda virada e ampliar a súa vantaxe ata os 6 segundos respecto á tripulación que remaba na casa. Non fallaba Santa Olalla de Lubre, na Cea Boga, segunda Bueu Simei, terceira Castropol e cuarta Tirán Pereira. A líder estaba asestando un importante golpe á Liga na casa da súa principal rival. E ao seu dominio aínda lle sacaría maior partido porque no terceiro longo Bueu Simei cedía a segunda posición que pasaba a ocupar Castropol. Os asturianos, gañadores o ano pasado da Liga B, non deixan de ir a máis e na quenda de honra acabaron por ser os que máis presión lle meteron a Ares. A líder manteríase firme e asinou unha fin de semana perfecta. Vitoria en Bueu e paso importante cara ao título. Aí está a champa final de Ares. Vitoria na ría de Pontevedra. Segundo posto para Castropol. Terceira Bueu Simei e cuarta Tirán Pereira, mellorando en 4 segundos o tempo marcado por Chapela. Bandeira con Cío de Bueu para Ares, apuntalando o seu liderado e festexando por todo alto. Aí recollía o seu patrón, a camisola amarela da Liga. Parciais desta bandeira Concello de Bueu con Chapela Wolf, Comeco e Ares como vencedores das súas quendas. Clasificación da bandeira con Ares gañadora, 9 segundos de vantaxe respecto a Castropol, terceira Bueu Simei, cuarta Tirán Pereira, quinta Chapela Wolfco. E despois de 10 xornadas na Liga, Ares lidera con 7 puntos de vantaxe respecto a Bueu Simei, terceira Tirán Pereira, Castropol sitúase cuarta, Chapela Wolfco quinta, por abaixo de Sante Roda Vigo décima, undécima Puebla, duodécima San Bertolameu, Fandi Costa B. Isto foi todo, moitas grazas pola súa atención e ata a vindeira semana en Soltando Estacha.